4 anos de maioría absoluta do Partido Popular, o Goberno do Estado puso en marcha políticas sociais, económicas e laborais que implicaron un severo retroceso en dereitos e calidade de vida da clase traballadora. Políticas diseñadas única e exclusivamente para proteger e defender os intereses da oligarquía, da banca, das empresas enerxéticas, das multinacionais, etc., sin ter para nada en conta as persoas e as súas circunstancias. Pois hoxe, compañeiras e compañeiros, ter traballo non leva aparellado disfrutar dunha calidade de vida digna. Todo o contrario, instaurouse na nosa sociedade a pobreza laboral, íntimamente ligada á precariedade. O PP acadou o seu principal obxectivo coa reforma laboral, traballarmos máis e cobrarmos menos. E son o noso país, e moi especialmente a nosa comarca Ferrolterra, os mellores termómetros das devastadoras consecuencias das políticas do Partido Popular, donde, ademais da desgarradora emigración, por mor do volumen de desemprego que estamos a padecer, entrou como un verdadeiro tsunami a reforma laboral. Descolgues dos convenios, xornadas extras sin remunerar, contratos por hora e por día, aquí en Ferrolterra, cada 4 contratos, un é por menos de unha semana, etc., etc. Toda esta situación está a orden do día entre a clase traballadora en Ferrolterra e no noso país. Os dereitos non se negocian, os dereitos deféndense, os dereitos conquístanse. Aquí non cabe o diálogo social, só a través da loita, da movilización na rúa e cun respaldo social masivo recuperaremos os nosos dereitos.